Así a primeira impresión do Cairo, non sei o que decir. Cheguei ao que eu creo que é a Terminal 3, que ainda non teño moi claro. Preguntei polo vuelo de Iria porque non hai pantallas. Unha vez que sales para fora a mí non me están deixando entrar. Bueno, aí mandaron a Terminal 2. Estaba entrando na Terminal 2 e vemos un tipo con unha metralleta. E tipo, onde vas? E eu, a Terminal 3, ou xa non sei o que lle dixen. E dime, este é a 2, fora daqui. Preguntei a alguén se sabía onde salía, onde chegaba a compañía Air Morocco. E dixeronme, nada, tens que volver a 1. Ora volvín outra vez a 1, e non me deixan entrar tampouco, e dime que aí que non é, que teño que volver outra vez a 2. E agora estou volvendo outra vez de segundas a 2. Levo unha hora dun lado para o outro. Un taxista apiadouse de min e axudoume un pouco, pero bueno, cada paso que das ven estes taxistas, taxi. Na media hora que levo aquí, puderonme vir tranquilísimamente 100 taxistas a ofrecerme un taxi. Empezamos ben. Outra das cousas que non nos está gustando pero nada de aquí é o maltrato animal. Imagínate, agora están a punto de cerrar, pois estes animales que levarán tranquilamente 10 horas sin parar, para arriba e para baixo, con xente. E claro, hai algúns que xa están exhaustos, entonces veña, dalle can fusta hasta que tiran pa diante. E hai algún que o ves a reventar con 5 ou 6 personas encima do carretillo. E estábamos ir a llevar ali nun punto alto e todo o mundo os usa sin ningún tipo de reparo. Éramos nada, nós e vías unha parella ou dúas máis andando, o resto todo o mundo como podedes ver. Non sei, cada un é libre de facer o que queira, pero bueno, a verdade é que se parte un pouco o corazón vendo como se tratan aquí algúns a todos os animales que están por aquí. E o peor é que a maior parte deles simplemente para sacar unha foto, que tampouco te creas tú que dis nada, é que... A distancia é... Sí. 700 metros. Sí, a volta inteira pode ser 1,5 km, que estamos en diciembre e se pode facer a unha temperatura mellor de 20 grados cando non fai vento. Pode facer hasta a carta. Sí, ao final é pola foto. Pero, joder, ver que está mallando a un animal que non dá máis, joder, baixo. Sí. A mellor está morto.
Parece que nos aloxamos aquí en Guiza, no barrio onde vive a xente que traballa nas pirámides. Agora mesmo imos cara ao Cairo para poder visitar o museo máis un pouquiño a cidade. Aquí vamos en Uber de Guiza hacia o Cairo e a verdade que funciona bastante ben, é moi fácil, igual que en España ou calquera sitio así. O que sí consello a ter cuidado, mira, hai unha mezcla, bueno, non sabemos se é niebla, se é area, se é contaminación, se é un pouco de todo, non se ve a máis de 10 metros. Entonces, se contratas unha excursión para as pirámides che cadra este tempo é que non as ves, porque ahora mismo había ali xente entrando e non as vai a ver. Así que o consello é que, en todo caso, que non contrates a excursión hasta o momento, porque non te vas a quedar sin stock de excursión. Ou que vayas por libre, que estudies un pouco e que vayas por libre, así vas a hora que te che dá a gana. É que non hai pasos de peatóns, entonces claro, cruzas así como lle cadra, e os daqui están moi acostumbrados, pero claro, nós, e ahora mesmo temos que cruzar estes 5 ou 6 carriles, mira que pancho van. Así, entonces o truco é coller e meterte, pero bueno, non deixa de ser así un pouco dar algo de medo. Veña, vamos alá. Mi má. E que además non se para ni Dios. Mira que non vai. Bueno, podía ser peor. Dá a sensación de estar todo apilado, todo desordenado, nótase que teñen moita falta de espacio. Aínda que para solucionar isto están facendo un gran museo ao lado das pirámides que abrirá no 2020 e será o maior museo arqueolóxico do mundo. No museo hai unha sala especial dedicada como a Tutankamón, onde se expón todo o que se atopou na súa cámara funeraria. E mira, aí no medio, dentro onde deixan gravar, onde está esa xente, está a máscara que tiña posta a momia, que só a máscara son 11 kilos de ouro. Aí vense á esquerda por sarcófagos, tamén de ouro, e bueno, e parte do tesouro que se encontrou na cámara tamén está exposta aí. Impresionante. Tutankamón non é que fose un dos faraóns máis importantes, pero sí que foi o único que se atopou a súa cámara funeraria intacta, na que non había entrado ningún cazador de tesouros. Entón ese foi o motivo polo que sexa un dos faraóns máis coñecidos.
acabamos de pedir, pensamos que pedíramos un pan e unha salsa para untar, e non, pedimos un pan relleno. Entón está nos botando tipo de todo, está untando os dedos tamén na salsa, así un pouco de vez en cando, porque hai máis sustancia. Mira, aí. A ver, Iria, vamos a descubrir se con a túa cara se está bo. Costou, nos enseño, porfa, como é. Vale, 4 panes deses rellenos, con non sei que, menos de 50 céntimos. Pica fijo. Está bo. Pero que leva solo salsa ou leva algo máis? Verduritas e así. Verduras e salsa. A ver, ter ten boa pinta. Aunque a higiene era regular, tampouco era malísima. Ten boa pinta. Creo que é como un boniato ou algo así. Recordache algún sabor, dala. Costou unos 3. Que non sei canto é. Que sei, uns céntimos. Pero seguramente é moito máis barato. É como un puré de patata con sabor a outra cosa. A castaña. Mira, ai, que tes aquí unha cousa moi chula. Déixame gravar. Estamos na cidade dos mortos, no Cairo. E as pensas de ler algo, así o que parece a priori é un cementerio, pero claro, polo medio deste cementerio vive xente, e parece un pouco que pasou unha bomba. Iria, tú que opinas? Pois non sei, de onde estamos ahora mesmo. A ti gustaste moito? Vale, pois... Sí, home, a verdade é que é un sitio bastante tranquilo en comparación co caos do Cairo. Estes dous panes de tamaño da miña palma da man en este barrio costaron nos menos de 10 céntimos. Según os meus cálculos, uns 6-7 céntimos cada pan. Así que a verdade é que o Exipto é moi barato se non te metes nas turistadas, que aí desplúmanos pero dunha maneira brutal. E ata aquí a nosa viaxe de 15 días por Exipto. Houberan vido ben 10 días máis para coñecer a zona da costa e ir con un pouquiño máis de calma, pero na próxima será. Recomendar que non te quedes só ca parte do Nilo. Moita xente cando pensa en viaxar a Exipto simplemente cree que pode facer un cruceiro polo Nilo, que está moi ben, e permíteche coñecer un sen número de templos e teletransportarte a aquela antigo Exipto que estudiábamos no instituto, pero non deixes de lado a zona dos oasis, xa que aquí podes ver como vive de verdade a xente no medio do deserto e por outro lado atoparás que és en moitos lugares o único estranxeiro, polo que vas a chamar moito a atención, pero tamén a xente se vai esforzar moito en que te atopes a gusto e non por un interese económico. Se estás pensando en viaxar pola parte máis turística do país de forma libre e independente sen facer ningún tour, concienciate de que non vai ser doado, xa que todo está enfocado en sacar un proveito económico do turista. Entón, hai moi pouca información para facelo por libre ou como faría un local, a xente non che axuda de forma altruista senón que o fai para sacar diñeiro. Entón, se eres unha persoa que non está demasiado curtida no tema dos viaxes, plantéxate que facelo por Exipto de forma independente non vai ser doado, pero pode ser unha gran aventura.
Touche, pois suscríbete e para atopar máis información, bota un ollo á descripción. Thank you.